Con todos vostedes, señoras e señores, no Rei da Comedia, Xavier. Fran. Ali. Enzo. Isi. Lidia. E David. Sí, David. David. Pero onde está David? Onde está David? Fran. David, vamos a ver. Se hoxe vai haber aquí un xurado que é o que vai a cortar o bacallao, vai decidir, vai... Onde vai a estar David? Peloteando un pouco, se non xa verás, a ver se me trabuco. Que está David co xurado. Home, bueno, vexamos a ver se está co xurado. David, estás por aí? Hola, boas noites para vos, bons días para min. Bueno, efectivamente, atópame aquí xusto ao lado vosa. Cadrei de coincidir con estas belísimas personas, estupendas todas elas. Temos aquí a Pico, que dicir, ten un código deontolóxico incomparable. Temos encina, vamos, unha muller responsable da produción allea, pero bueno, moi responsable. É unha persona que vai moi cedo pa cama, que, e por último, a Carrabuxo, un gran cantante, teño todo o seu disco, e aparte tamén pinto de vez en cando, vamos, pero vamos. Moi boas noites, non sei se me escoitades. Non sei, a ver, vouchos pasar, facei algunhas preguntiñas. Moi ben, moi boas noites, Pico. Hola, boas noites. Hola, boas noites, Encina e Carrabouxo. Moitas gracias aos tres por virdes hoxe de xurado especial. Sabedes que tedes unha misión bastante agradable, non? Sabedes que tedes unha misión bastante agradable esta noite, que é a de salvar... Creo que non me están escoitando. Ímolo a intentar, porque, claro, estas cousas ás veces pasan, non? Non sei, estadesme escoitando, dadelle a cabeza que sí, É que quítalle o micro. Se é afirmativo, ben. O David quítalle o micro. Perfecto. Entón, simplemente Non dou tedes que falado ben saber... destas personas. Mira, David maravilloso, pregúntalles a eles se teñen un televisor aí onde nos estean vendo, que digan que sí. Efectivamente, afirmativo. Moi ben, pois entón, sabedes que hoxe a vosa misión importante é salvar un dos 4 rapaces menos votados, dos nosos 4 aspirantes menos votados. E non vos deixedes pelotear polo David que está aí, Non vos deixedes en absoluto, Pico, pelotear. De acordo? Moi ben, pois imos. Perfecto. Maravilloso. Sabemos que estes 4 menos votados probablemente xa non poidan aspirar a un premio que temos todo preparado para o finalista. Un regalo para que engañe o Rei da Comedia ao final de todos os programas. Que tal, Lidia? Ben, moi ben. Así Para que por Vigo... Por Vigo moi ben. Foches moita praia, porque nós non pudemos ir, e por iso preguntamos a todo o mundo o mesmo. Moito non puiden ir, porque nas vacacións fixen o normal. Acatarreime, resfriéime, intoxiqueime, o que foi todo o mundo. Pero fixeches os deberes que vos mandamos. Se estivese? Ti estiveches traballando, perdoa, Fernando, é que resulta que me está dicindo que se resfriou. Non fumastes, non bebestes. Fostes o teatro, fostes o cine, vos preparastes para esta recta final do Rei da Comedia. Foi unha xornadas increíbles de traballo, xornadas intensivas, de sol a sol. Poderíase dicir que estivemos concentrados. Xa, pois hai un documento que precisamente non ilustra iso. Queres que o vexamos? A ver. Vamos con ele. Esta tarde vi llover, vi gente correr y no estabas tú. Never find a way to reach my, self-esteem is
otra noche vi brillar un lucero azul y no estabas tú. Non é, se estes son estes rapaces da banda que son os modernos. Eso, Piti, Status Quo é un grupo, xa sabemos, estes que cambiaban de acordo unha vez cada 4 anos, tal. No, son un grupo de rock, isto é outra cousa, son términos xurídicos. Pero bueno, que imos. Eu tiven a honra de encabezar un grupo de valientes, un grupo, o Comando de Operacións Especiais do Rei da Comedia. Eu e cabeza e estes 6 valentes, comigo. Fomos a unha illa que hai entre Galicia e Portugal, sin dono. Non había ninguén que vivira ali hasta este momento que chegamos nós. Tomamos posesión dela. E a partir de agora, esa é a illa do Rei da Comedia. Pero, home, por favor, se iso pode crear un conflito entre dous países, entre España... Pero onde vos metestes este verano? Está todo atado, ben atado, non te preocupes. A diferencia do de Perexil, nós temos un documento gráfico impresionante. Véxanse, non? Nun lugar remoto, nun extremo da bella Europa, entre Galicia e Portugal, na desembocadura do río Miño hai unhas illas que non pertencen a ninguén. E entre todas elas destaca a Illa do Amor. Estamos aquí, arrentes da Illa do Amor. Está situada entre Galicia e Portugal. E hoxe estamos aquí os do Rei da Comedia dispostos a tomala. Se non te dono, a partir de hoxe será nosa. Pero vos que facedes? Estamos poñendo sombras, mi coronel. Todo corpo de élite ten a súa mascota. A Lexión teñen a cabra. Nós temos aquí o noso, o Juárez Knight. Compañía, formando e embarcando. Imos, o asalto. Hostia, un mariadísimo, de verdad, Cuidado co iceberg. Estamos chegando a illa. A illa vai ser nosa. Si Marrocos mandou a 6, nós imos 7! Somos 8 que temos no par con Hancho, pa! Aquí mismo! Xa tomamos a illa xa é nosa! Porco está mal. Y si ven aquí... Sanitario, damos unha banda. Tío! Ai, espera. Hay que hacerlle boca a boca. Ai, contigo. No, porco. Mira daqueles. ¡Alta, señores! ¡Alta ahí! ¡Ay, Dios mío! Una pregunta. Queremos saber de quen é esta isla. Neutral. Nós agora puxemos aí unha bandeira e agora decimos que é nosa. Esta isla queda nombrada por Rei da Comedia. Esta isla é nombrada por Rei da Comedia. Como se chama este nombre? O rei de qué? O Rei da Comedia. Ah, bueno, queda todo legalizado, todo legal. Gracias, señor. ¡Ya! ¡Ya! ¡Salta! ¡Uy, qué yeguas! ¡Qué yeguas! Bueno. ¡Alto! ¿Ti que vas aquí? ¿Falas español? No. Eres de aquí desta isla. Queremos procrear en esta isla. Seremos moitos. Sí. Por turnos. Me pido primeiro. Primeiro o xefe. Bueno, misión cumplida. A illa xa é nosa, pero ahora chega o mellor momento, o momento de anunciar a nosa acción. Imos chamar a Moncloa e o Consulado de Portugal para avisarles de que esta illa xa é do Rei da Comedia. Hola, buenas tardes. Llamamos para hacer una comunicación. La isla del Amor, que está situada entre Portugal y Galicia, acaba de ser tomada por un comando del Rei da Comedia. Pues moi ben, rematamos a nosa misión con éxito. A Illa do Amor é nosa. ¡Retirada! Fran,
Un grupo de valientes. Vos sabedes onde vos estades metendo hoxe a noite das eliminacións. Non queiras que isto desapareza. Non te así como preocupes, así, home, non te por favor, preocupes. pero... Somos, aparte dun grupo de valientes, un grupo de xente responsable. Isto vai todo polo legal. Pero Non que te preocupes. responsable, por favor. Nós non vamos a andar movendo os marcos das leiras para andar mangando ferrados. Nós, polo legal. E para que vexes que vamos polo legal, teño o honor de presentar a un destes valientes que tivo o honor de estar comigo nesta misión. Sarxento Melchor, presentes aquí. Firme! Peito fora, barriga dentro, home. Xentes. Boas noites, Melchor. Como estas cousas hai que atalas ben atadas, imos chamar ás Nacións Unidas, a ONU, para registrar, para anotar a nosa leira da Illa do Amor ali. Pero como ides chamar a ONU? Pero ti sabes, como ides chamar a Nova York? Pero ti sabes onde te estás metendo? Imos falar directamente co señor Kofi Annan. Aguántame aí pa... Isto... A ver, subordinado. Falar con ele directamente, pero despois veñen os veciños, móvenche os marcos, non en cousa de palabra a palabra. Hai que apuntarse, hai que apuntarse. Sino un momento glorioso, xa verás. Palabra, veñen, móvenche, como xa dixen, os marcos, e despois dille pero algo. Entonces, unha vez que teñamos aí ya anotada, xa verás ti. Sarxento, bonita vacenilla leva na cabeza. Ahora, o que vale é que nos collan, a ver se están na ONU, ali está, co horario, coa diferencia horaria deberían de estar. Non, vai haber antivestes, de verdade que sí. Hello, pronto. Hello, boas noites. Chamábamos para anotarnos, para anotar a Illa do Amor, que é nosa, do Rei da Comedia. Escoítame. Dixo que hello, igual Hello, co hello, how are you? Aquí non hello, pero chover Hello. chove. Queríamonos anotar a Illa do Amor, registrala. En inglés, apuntin. Apuntin a Illa do Amorin. Pero deixa de Do vos Love, de collas, home, en por inglés é favor. Love, non? Love. Apuntin a Illa do Love. Escoítame, señora. Ainda non nos colgou. A Colge. funcionaria da LAS son peor que aquí, eh? Va, está Mire, feito. se non se interesa a usted, nos tampouco nos imos interesar. Ala. Bueno, Abundou xa, home, por favor, home, por favor. Non saben feita. se non se interesan eles... Desde logo. Ben, todo verán os famosos buscando as nosas cámaras desesperados, porque querían concursar eles tamén no noso concurso dos chistes pescados. Querían levar esta maravillosa dentadura, discreta e funcional, ou este maravilloso botafumeiros. Imos ver como vai o ranking dos chistes, o noso ranking dos chistes. Temos de primeiro a Galloso e de último o noso clásico, a Moncho Lemos. Anda, e de segundo está Morris. Que fai Morris aí? Algo faría para estar aí. Penso que Morris debeu de topar a nosa cámara e debeu de contar un chiste. Imos ver como era ese chiste. Pois estaban tres fulanos nun pub tomando unhas copas. Un era manco, o outro era coxo e o outro era galego. E nesas apareceu Jesucristo no pub, tomando un auga mineral, claro. E entón, deronse de conta, viron que tiña barba e que era Jesucristo, entón foi o manco onde a él, e nada, xa lle puso o brazo ben, perfecto, foi o que era coxo, tamén xa camiñou perfectamente, e o galego continuou na barra. Pero mira que é Jesucristo, o galego continuaba ali. Entón Jesucristo acercouse á barra e o galego dille: a min non me mires que estou de baixa. Bueno, antes de contar o chiste, eu quero lle mandar un saludo ao meu fillo, porque levo aquí 3 meses casi, e nunca lle mandei un saludo. Elliot, un besiño. Ui, meu meniño guapiño, que che quero moitiño. Sí, que guapiño, meu paroliño. Estás contento? Sí. Ala, ora vou lle contar o contiño, sí. Bueno, resulta que vai un tipo todo nervioso a un psiquiatra, non? E desto que o psiquiatra, bueno, chega ali e dille o psiquiatra: que lle pasa a usted, logo, home? Mire, doutor, eu veño aquí porque eu son un grande millo. Como vai a ser un grande millo, home? Este é unha persona como todos. Non, doutor, eu son un grande millo. Míreme ben que son un grande millo. Non, home, non, mira. Tens que facer vida como todo o mundo. Tens que salir, tens que ir ás compras, á playa, viaxar, e olvídate deso. Non, doutor, non me podo olvidar, eu sei que son un grande millo. Bueno, a ver, vouche recetar unhas pastilliñas para un mes, vale? Ao cabo do mes pasas por aquí outra vez. Ale se foi o tipo, o home, pensando que era un grande millo, e volveu ao cabo do mes.
Outra vez, toca a porta, tal, ábrelle o psiquiatra. A ver, que tal está? Encontrase ben? Non, doutor, eu sigo sendo un grande millo. Non, home, non, que va, pero mire, se é como a mí, unha persona real, de carne e oso. Foi de compras, como lle dixen, saleu de viaxe, ten que facer así, unha vida real, ten que falar ca xente, sonreír, ser alegre. Non, doutor, eu sei que sempre seguirei sendo un grande millo. Bueno, vamos a ver, voulle dar unha recetiña tamén, 3 meses, vai tomar estas pastillas durante 3 meses, vale? Sí, doutor, sí, non hai problema. Ala se foi e volveu a cabo de 3 meses. Todo contento, tal, e o médico cando veo, parece que está ben, non? Que? Como se encontra? Moi ben, doutor, sei que son unha persona, sei que non son un grande millo, estou feliz e contento. Bueno, pois foi un placer e que lle vai ben, adiós. Ahora se foi o tío e volveu a cabo de media hora. Toca a porta, doutor, pasalle algo, amigo. Si eu sei que son un grande millo, pero as galiñas saberano. Moi ben, antes de nada, gracias, Ali, e antes de nada, temos que saudar, a ver, Eu teño que saudar tamén, porque me acordou agora que Ali e eu toda a xente que me ven desde Madrid, dous nenos que se chaman Mario e Aitor, sempre me ven a darlle fotos, un beso a miña foto, e que aí me dan un saludo que me están vendo. E quero dar un saludo moi grande a todos os de Tabeiros, a toda a xente da estrada, que todos moita xente, que espero unha cosa rapidísima. Chantada, que se portaron moi ben con nós, a Peña de Crónicas, que me acordo deles. E tal. Como se nota... Solo unha cousa, é todo forcaré, máis unha cousa último. É meu irmán que vigila a miña tía, me dá un saludo moi grande, a miña tía en Mallorca, que meteu a pota no microondas e casi rebenta a casa. É que a vigile, xa está. E agora, se falamos da Coruña, temos que falar de Paco Vázquez. Sí, La Coruña. Te voy a decir una cosa, hombre, no es a Coruña ni La Coruña, hombre, es Coruña, hombre, Coruña. Y vamos a hermanarla además con tu pueblo natal, hombre, que es la carretera, o que diga, bueno, en castellano se dice carretera, en gallego la estrada, hombre. De Coruña. Ves, estiveches con él, non? Estuve. Con Paco Vázquez. Pero aí non nos deixaron chegar a ir porque estaba ali nunha tribuna, non sei que era aquel altar, e aí nos deixaron ir. Non se deixaron pasar? No, eso saludámoslo de longe, é moi agradable. Eu vin hoxe aquí, amigos, aí a ver o Isidoro, xa me estou pa cabeza, e falache máis con loro. Eu vin a ver a Pinto de Herbón que llevou cortalo mechón. Xa está. Fálame, Isidoro, fálame con máis mesura. O que máis destaca de ti, compañeiro, é a gordura. Que simpático. Ai la la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai lo la lo la lo la. Aquí tes meu Isidoro, aquí tes está mi jaso, e vame a fundir contigo, ahora con Isabela e nun abrazo. Ai la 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 lo, ai lo la lo la lo la. E dicía que la señora. Gracias. Gracias. Oye, pero ¿qué te ha pasado? ¿Que has engordado tanto? Tienes que ir a un gimnasio a hacer el aeróbics. No, empecé unha dieta hoxe pola tarde, pero xa acabei con lo mismo. Métete bien la barriguilla. Mete que pareces un pavo real, hay pavo real. De boco, de boco. Señoras e señores, deixolle facendo a entrevista a Ping e Pong. Perdón, non. Piniponi. Ali e Isi. Ah, bueno. Pois nada, aquí seguimos no Rei da Comedia, inda que polas horas que son alguén se poida pensar que estamos no telexornal terceira edición, pola moda evidentemente non, pero pola hora podía que sí.
Bueno, tamén temos que facer fincapé nunha cousa, que vamos a recibir unha chamada do colectivo de descontentos con Isi, porque, según parece, hai 3 persoas en toda Galicia que ainda non foron saudadas por Isi e xa deixaron os nomes para que noutros programas te acordes deles e se xa queda toda a poboación É quen son que o dijo? saudada. A todo isto creo que aquí o rapaz tamén quería saudar alguén, a ver... Sí, porque eu quería esperar o día que quedara primeiro, pero que me parece que eso non vai pasar entón, pois apetecíame saudar. Sí, ainda has de ganar algún programa, home. Ti crees que vou ganar? Bueno, non, pero... Ti pensa que sí, algún día. O caso é que tanto Bran parado, vou un par de saludos, vale? Teño aquí unha listiña pequena. Acabo pronto, Acabo pronto, espera. Bueno, empezar saludando o Artai de Balonmán, xente estupenda e Artai, Jandemil Independiente en Chantada, a Sánchez, a Jéssica, un beso de Manolo, outro meu, a todos os meus amigos, a miña familia, que gracias a todos, a que máis teño que saludar, a toda esa xente que... Ala, moi ben, ala, xa está. Te esqueciste de saudar a Marisol, a nosa maquilladora, que tivo un neno, e le mandamos un saúdo, e eu tamén... Hola, Marisol, guapa! E a miña prima que tivo o Pedriño hai uns días. Bueno, estamos aquí para presentar uns vídeos que tanto rollo, vamos estar aquí hasta pasado mañán. Pero un vídeo romántico, porque o bonito é cando falas cas rapazas, cando te pôs romántico, e de repente ela marcha con outro, machacas calquera. Que se non é que me pasara a mí, No, home, cuidado, podemos pensar que che pasara a ti algún día. Chorradas, tanto romanticismo, tantas flores, tantas bobadas. Mira por que sirven as flores. Mira. Están geniales, hombre, a ver que pasa. Mira, que bonito. O nacer dunha flor, o reencarnarse. Sí, ao principio todo precioso. Mira, amarela, como rei da comedia, amarela. Sí, sí. Mira, yo a sequeta, mira unha rapaza de fondo. Claro. Que guapa, que guapa. Pois mira o que fai a cocha esta. Uf! Pero que... Isto que é? Isto que é? Pois nada, ou a lei do botellón non é efectiva, ou se mareou cos sulfatos, ou algo. Iso vai ser pola mayonesa no verán que senta mal a salmonela. Sí, bueno, xa nos sentou bastante mal a mayonesa o ano pasado, co rollo aquel tal, así que deixa estar a mayonesa por aí. Ave María, que dicir... Temos máis vídeos. Máis vídeos. De todas maneiras, o romanticismo é bonito, Fran. Prepararlle algo especial a tua moza, non pensas? Ti non... Sí, bueno, Ti sobre... non pensas, non? Non, que esas cosas non penso. É precioso o romanticismo, sobre todo cando te podes facer o lelo diante dunha tía, como o tipo do seguinte vídeo, que para que vexan que non se pode andar facendo alardes raros, miren o que lle pode pasar. Dentro vídeo. Moito baile, moito bisbal, parece Xavier bailando todo Podría isto. ser Xavier perfectamente. Perfectamente. Ela, Isi. No, no, no. Bueno, non digo nada. Mira o ratillo. Qué bonito. O rato, pois aí está o gato. Ala! Vaya peligro. Mira, Reba. Ala. Estivolle ben, por andar facendo parvo. Ves, por eso eu levo as mangas da camisa desabrochadas, non é que eu faga estas cousas, pero Eso porque bueno. eres unha folclórica. Eso é porque repasar un bo rato. É o rato, sí. Dentro un rato nos van a botar daqui, así que di... Mira, isto que fan nas outras televisións, pero nós tamén facemos algo super especial, porque queremos ser grandes actores, temos preparado un sketch, bueno, Os Ángeles de Fer van saber o que ustedes o que é a sensualidade feita persona. Fíjense na China, dentro sketch. Parece Pamela. Bueno, Bosley, que nova misión ten Fer para nós? Trátase de algo moi importante. Pero, onde está a China? Vai no baño. Uf, disculpade, churriñas. Me hacían por porque se me corría todo o rímel e todo se fun a baño. Ai, contanos, cal é esa misión tan importante que teñe para nós? Trátase de algo moi perigoso. Quizá esa misión máis perigosa que vos temos encomendado. Pero será mellor que vos lo conte Fer. Fer? Está aquí Fer? Non, no interfono. Bo, nunca íamos a poder ver a ese Fer. Hola, Anxos. Como estades? Hola, Fer, ben, gracias. Estamos na lama. Bueno, seguro que vos Lixa vos adiantou que vos temos preparada unha misión de moito risco. Sí, pero non nos dixo nada máis. Certo, Fer. Ponos ti ao corriente dos detalles.
Unha organización mafiosa ten previsto acabar con 3 fermosas mulleres. E quen son esas mulleres, Fer? Esas mulleres son des vos, anxos. Pero por que nós, Fer? Simplemente por facer o mal. E o peor é que van camiño dali. Ai, Dios mío, que hace ruido polo pasillo? Xa están aquí. O que hai todo? Ben, anxos de Fer, rezade todo o que saibades, porque chegou a vosa hora. Ai, Dios mío, Mosley, por que nunca me collen a min? Non o sei, China, pero eu creo que é o momento de dar unha das túas patadas e desarmar o da pistola. Perdoe, señorita, pero quen é vostede? Mandoume Fer, son o cuarto anxo. Efectivamente, chámase Mabel e ven botarvos unha man. Pero antes vou quitar a roupa porque fai moito calor. Ben, boas noites. Hoxe estou aquí para falarlles de un tema que me ten moi preocupado, porque que é o que marca o cambio de estación? O cambio de estación non marca ni o calor ni o frío, non. O cambio de estación marca o Corte Inglés, porque sabe o anuncio di ya es primavera en el Corte Inglés. E aí é cando sabemos que temos que poñer as sandalias de primavera, ainda que sexa en pleno xaneiro, porque o Corte Inglés ten esa manía. Pero, bueno, non pasa nada. Está claro que non se lle pode facer caso ao Corte Inglés. Hai que buscar outros sinais, ainda que non marquen xusto o cambio. Por exemplo, como podemos saber que chega o verán? Pois podemos saber que chega o verán porque Ana Obregón fai un posado na playa. Bueno, fai posado na playa porque ela é bióloga, que conste. Ou, por exemplo, sabemos que é Nadal porque aparece o rei lendo na tele, que, por certo, lê moi ben e non se equivoca nada, ou case nada. Despois podemos saber que chegan as eleccións, por exemplo, porque empezan a facer carreteras. Quer dizer, os políticos fan moitos kilómetros nas carreteras para ir de aldea a aldea aí co seu proxecto político. Que conste tamén hai feitos especiales, o sea, cuestións que, Dios mío, cambian a vida do panorama social. Por exemplo, esta boda que houve recientemente, a da rapaza esta, que casou co... Agás, que rabia, que non me sale o nombre. Bueno, o caso é que o que máis me gusta, o que marca setembro, porque ustedes saben que o que marca a chegada de setembro, os coleccionables. É un clásico, que non ten na súa casa un taxi de Singapur, que bonito, para cando monta a súa propia Catedral de Santiago no xardín, botafumeiro non incluído. A mí o que máis me gusta son os cursos, por exemplo, aprender alemán. Imagina usted, conductor dun autobús, vai co autobús cheo, ten que dicir, vai cheo, excusen. Dillo en alemán, Bayer Leverkusen. Por exemplo. Bueno, consta que aquí no Rei da Comedia tamén queremos facer o noso coleccionable. De feito, traio aquí a publicidade xa preparada. Como se fixo o rei? Non ten interese por saber máis acerca de David o porco? Non. O por coñecer as intimidades dos presentadores. Cuidado, perdón que me trabuquei. Bueno, as 100 primeiras chamadas levarán as tesoiras de regalo. Con elas podenlle cortar o pelo Edu, a ver se o facemos dunha vez, unha persoa de proveito. Falando de chamadas, estou un pouco canso de todo isto das chamadas, todos os concursos hai que chamar, que si 90 non sei que, 905 tal, todo un timo. Imagínense, se non lle gustou como o Buruaga interpretou as noticias, chame un 906 tal. Mira, mellor non sigo falando porque este tema que me cabreo do 90... por certo, se gustou que fixen, chamen o 905 500 13. Gracias. Que tal? Nervioso? Moito. Ademais, tiven que acortar aí porque parece ser que falaba demais. Eu pensei que o que falaba demais era iso e parece ser que non, son eu. Pois non, porque hoxe é moi tarde, a xente que te quere votar xa te vai votar, e agora acabouse o que se daba. Agora chega o momento da verdade e acabouse a recepción de votos. Imos dar entrada ao noso xurado. Bravo, bravo!
asientos. Chegou a hora da verdade. Pico, voceiro do xurado. Está sendo fácil, difícil? Bastante difícil. Bastante difícil. Sí. Que é o que estades valorando máis en cine? Pois estamos valorando o traballo, estamos valorando a simpatía de cada un, estamos valorando todo o que fixeron hoxe. Bueno, parece che ben o programa, non? Bueno, moi divertido. Moi divertido. Xosé Lois, se estivera aquí Carrabouxo, Pois non sei, queres saber o que diría? Sí, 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 Pois claro. diría ya destes rapaces, que son todos boísimos, porque esta noite vimos que nunha enquisa unha señora dixo que Matamoros era un impresentable, e en cambio foron capaces de presentalo. O sea que presentar un impresentable é un mérito enorme. Moi ben, señoras e señores, imos saber o que votaron todos vostedes. Imos coñecer as súas votacións telefónicas nuns gráficos que van a aparecer agora mesmo nas súas pantallas. Aí están as votacións e imos coñecer, non hai que ser moi listo para saber que os últimos 4 son as de cor, as barriñas de cor vermello. Imos lle poñer caras a eses anagramas. Imos empezar polo último, polo menos votado, co 6,1%. Lidia. Seguinte, co 12,7%. Ali. Seguimos co 13,3%. David. E co 16,3%. Así están as cousas, señoras e señores. Aí están, aí están. Lidia, Ali, David e Melchor. Aquí me encontro cos 4 menos votados. Imos a ver agora mesmo a quen deles os 4 salva o xurado. Adiante. Xosé Lois o Carrabouxo, grande caricaturista. Encina Ramos, xefa de produción allá da Televisión de Galicia, grande actor. Pico, es o voceiro do xurado. Bueno, pois, como che dicía, foi difícil, pero bueno, non, en principio descartamos a Lidia e a Ali, sobre todo porque estuveron bastante lentas. E ademais porque Ali sacoulle a Harrison Ford a encina últimamente, e iso non nos parece nada ben, Ali McBeal. David, porque estivo 2 horas e media con nós facéndonos a pelota e non conseguiu convencernos, e salvamos a Melchor porque recordábanos un pouco a Gila co casco, e ademais, se ten que haber un rei, Melchor é un dos 3 reis magos, non? Moi ben. O salvado da noite, Melchor!